Because of some quiet conversation. She's coming in 12:30 flight. The moonlit wings reflect the stars that guide me towards salvation. Solomillo asado con patatas fritas, sesos huecos, hígado y el chateaubriand. Solomillo asado con patatas fritas, sesos huecos, hígado y el chateaubriand. Sopa de albondiguillas, caldo de tortuga, sopa húngara, consomé de almejas, gran cocido parisien, huevos al gratén. Miña señora, meu señor. Se o que buscas é o mellor. Se está farto de sopa quente. Se vostede de bo dente, ven no restaurante Farruco. É xeitoso moi feituco. Que para un entrante ten arroz co lumbrigante. Bolobán de centola con perixil e cebola. Todo pasado pola tixola. E para o remate, pitifó de chocolate. Que non hai trampa nin truco no restaurante Farruco. Veña, señor, veña, señora, xa é a hora. Non sei, é un restaurante de moito copete. Pois entramos de ganchete. Esperte, señora Manuela, xa chegou a clientela. Recoiro, vou ter un aniversario de auténtico millonario. Vaste poñer cebo, sempre comes como un cebo. Camareiro. Que vai querer, cabaleiro? Imos ver que podemos comer. Camareiro, que aconsella para cear en parella? Un chisquiño de marisco sempre fai un bo petisco. Co que custan os menús veime dar un patatús. Que van tomar de primeiro? Para un menú inteiro ando falto de diñeiro. Non ten pratos máis baratos. Pero que me di, señora? Por un día non se chora. E se que busca son gangas, vai a chorar a Cangas. Sí, sí, que aquí de balde non come nin o alcalde. Está feito un basilisco, temos que pedir marisco. Levámola boa, vexo vivo. Pase, majestade, pase súa excelencia, pase súa alteza, pase súa eminencia. Maxestade, maxestade, benvido á nosa cidade. Que vai ser para beber? Quero auga dun chafariz, recén traída de París. Ao momento, vaia picando un pemento, que vén vostede famento. Cociña, unha auga do país. De París, dixen de París. Sí, sí. Siña Manuela, unha auga de Redondela. Xa será auga da billa, sabe de maravilla. Por aí na da poza. Pois vai ti, que és boa moza. Camareiro, camareiro, estábamos nós primeiro, hoxe estou de aniversario. É vostede millonario? Non. Pois aí caladiño, e non sexa fungón. Vexa vostede, maxestade, aquí temos menús de calidade. Sí, coido moito a finura, aprezo moito a finura, cuido moito a dentadura. O peixe é de baixura. Sí, señor. É fresquiña a verdura. Da mellor. A carne non será dura. Por favor, aquí temos todo vivo, aínda que cadre festivo. Mais, vaille un polo cocidiño con repollo. Ah, mais imos paso a paso, vou primeiro polo vaso. E vostede tamén está de aniversario. No, eu xantar de día. Para min non hai distingo entre un xoves e un domingo. Será vostede moi rico. Teño un millón e pico. Pois non sei. Mira que o rei de todo o país. E a min que me dis? Vou tomar unha filloa, que hoxe estreno moa con coroa. Como son o rei. Ai, non lle sei, porque a última filloa pasou na miña avoa. Mais vaille un polo cocidiño con repolo. Un polo escaldado e de todo desplumado. Ben emperiquetado. Un bo polo de curral. Non está mal. Doulle o meu disto e prazo. Un é rei desde canal. Cociña, veña un polo, axiña. Axudante, veña un polo, adiante. Sí, señora Manuela, sempre. E vostedes, que decidiron tomar? Como? Nun restaurante de luxo van pedir só un caramuxo? E se pedimos pan, Estou sen un can. Non sexas pailán, a pataca será rica porque teño unha larica. Non vou ter unha merenda con semellante encomenda. Están vostedes a dieta. Eu, como do que me peta, é de lei. Como son o rei. Que xa o sei. Veixamos, a ver, majestade, venlle aí un polo con pedigrí. Churra, churra, galiña. Rei do polo ou que? O polo aínda é moi novo, non quere saír do ovo. Pois a que tire ese ovo, o rei ten fame de lobo. Non, non, non. É un ovo fritido con clara e con xema. Onde está o problema? Non, non, non. Ai, poubriño, meu filliño. Ai, nunca vin tal, canto amor fraternal. Ai, sí, pero que vexo diante miña? Se é unha galiña desplumada, destripada, machucada, espapallada, descomunal. Non será tal. Axiña, que non fuxas a galiña. Vamos, de territorio, galiña con memoria. Pois hai que cambiar de historia. Hai que coller o pelo. Majestade, non hai polo. Ai, hoxe voume volver tolo. Vaille un churrasco de vaca con pementa e con pataca. Pode ser, pode ser. Algo haberá que comer. Cociña, un churrasco de vaca, axiña. Axudante, un churrasco de vaca, adiante. Xo, xo. Estamos na cociña. Manuela, siña Manuela, vela aquí a vaca amarela. Pois dalle un collazo e métea no cazo. Non, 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 non son un matón. Pois eu estou cansa do que traballei. A vaca é moi mansa, que a coma así o rei. Rei, pois está aquí a vaca. Pois dalle coa estaca. Non, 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 non son un matón. Maxestade, que lle aproveite a vaca mailo leite. Camareiro, este menú vén un pouco cru. Para asar eses cornos fan falta tres fornos. Ai, buscar outra vaca. Acaso non vedes que veño moi fraca? Non teño filetes, non teño churrasco. Buscad outra vaca ou levades un chasco. Ai, fame negra, ai, fame canina e o meu bandullo que xa desafina. Vaia chuchamelo, ten o seu aquel. Non sei que lle diga, ese me dolle a barriga. Ah, home andado, home casado, home de digo e fago. Eu, home de estado, home de proveito, home feito dereito. Teño as tripas do meu bandullo cada vez con máis barullo. Meu pobre, tan rico, e con fame de mico. Maxestade, que lle faga unha boa pinta, que sempre teñen boa pinta. Sí, sí. Cociña uns choquiños, axiña. Axudante, uns choquiños, adiante. Sí, seña Manuela, voulle encher unha patela. É de pesca. Isto sí que é unha bicoca, collín tres cunha miñoca. Xa está ben de amolar, queremos volver ao E quen é aquí o adoco que quere comer un choco? Ai, non lle sei, pregúntalle ao rei. Toma choco! Pai, pai laroco. Pai, pai boco. Toma choco, pai laroco. Toma choco, diplodoco. E agora pincho moco. Maxestade, maxestade, que calamidade. Ai, mellor será que pido un chourizo. Non, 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 nin chourizos, nin xamón. Dixen que quero un chourizo. E pide chourizo, e pide chourizo. É que anda vostede a tocar no aviso. Mire, o socorrito ten moi mal xenio, é un mal bicho. Eu insisto co chourizo. E quen é o home ese que pide un chourizo? Decide quen é, que agora o maquizo, e fíandolle a crista e xa de dentista con dente postizo. Acóuguese,. señor Corricho, que ninguén quere chourizo. Ourizo, o rei dixo ourizo. Non, non quero chourizo, non, nin chourizo, nin lacón, que a un bicho de tan bo porte convidou á miña corte. Si, que ilusión, que sorte, convídame á súa corte. Mandareille unha mensaxe. Levarei gravata e traxe, será unha corte porquiña como a miña. Meu Deus, cacho bicho, colorío, cocodricho. Señora, está vostede tisca. Acaso non ve que son unha mosca? Son a mosca que se atopa, son a mosca que se atopa, son a mosca que se atopa, con todos os pratos de sopa. Así está reducida de levar tan boa vida. Hoxe non temos sopa. Pois póñame aquí unha copa. Miñas donas, meus señores, se non levan moita presa, temos de sobremesa un queixiño con marmelo. Ou queren un caramelo?